Ven que che conto como continuou a historia das patacas. Unha vez cortadas e secadas cunha capiña de cal, na leiriña Pica quería facer un rego e sacou o motocultor, pero decatouse máis pronto que tarde de que fora un gran erro. Máis que un rego, o que facía era amasar barro, polo que se pasou o sacho. A idea non era facer un rego co sacho, dado que era imposible, así que optou por facer un furado por pataca. Mais seguía sin estar convencido, así que Pica, sempre creativo, probou outra cousa. En efecto, é un poste de pino, e decidiu usalo como un plantador. Aquí vese moito mellor a técnica utilizada. E aquí o porqué. As raíces, a parte aérea vai salir pola pel, inda que queda un hueco aí, onde quedará auga, evitamos que a pataca se pudra e as raíces se irán buscando o sitio inda que queda un hueco de aire. E así, pouco a pouco, sementamos uns 14 regos de patacas, que tuvemos que volver a cubrir porque ameazaba a choiva. Mais a historia das patacas non remata aquí. Teredes que esperar o próximo vídeo.